Esta vai a ser a obra máis importante que a Deputación de Pontevedra vai a realizar na provincia. É unha obra de 3,5 millóns de euros, que se dice moi rápido, pero son moitos centos de miles de euros, nun lugar que estaba abandonado, que estivo durante 50 anos. Certamente a veciñanza de Beade, de toda esta zona de Porto, leva moitos anos reclamando que se fixera esta obra. E sin duda había unha estrada, que era esta estrada, a estrada do Porto, que demandaba dunha forma extraordinariamente importante a humanización, a reforma, a mellora. O Concello cofinancia con a Diputación. Queremos facer tamén xestos, que en isto vamos xuntos, é competencia a Diputación, pero o Concello coopera. Isto vai a estar arranxado, maravilloso, estamos satisfeitos, e así que viva Beade, viva Vico. Moitas gracias.